Isto, antiguamente, de sempre, por naturaleza, e como comarca corresponde máis a Portugal. Como veis, para ir a España tenemos que pasar un puerto aí, que no inverno hai veces que está 8 días cerrado, polo menos antes estaba, nevaba e estaba e era máis difícil cuando facía mal tempo e todo eso. Sin embargo, por abaixo ya é chano. E claro, había máis contacto con esto de baixo cuando as fronteiras o permitían. Pero antiguamente a historia esta que digo, que leí un pouco aí do abade de Badal, de Bazal, que é onde está o aeropuerto ese de aí de Braganza. Pois di que, claro, isto unhas veces era como normal, ao ser fronteira, antes de establecerse ben, unhas veces eran invadidos estos pueblos polos portugueses e saqueados e tal, e outras veces eran invadidos pueblos portugueses polos españoles. E andaban nestas lutas, non, uns cos outros, e viñan os condes de Braganza e tal. Se os portugueses habían feito algunha fechoría por aquí, viñan os condes de Braganza e arrasaban outros tantos pueblos de Portugal. Logo viñan os de Portugal, facían outro tanto con estes de España, limítrofes. E entonces, bueno, había esas cousas pero a xente en sí, de sempre, ao ser pueblos veciños, pois levábanse ben, a xente procuraba sempre levarse ben e arreglarse uns cos outros, comprar alí ganado, carne, o que fora, ou ir a vender, o que pasa para vivir uns cos outros. Toda a vida he tratado con os portugueses, pero nos entendemos, le entendo todo. Digan unha cousa, digan outra, le entendo. E eles nos entenden a nós. Casi todos os portugueses, pasa igual que en España, que hai sitios en España. Mira, eu mismamente vou a ao norte e aos vascos non entendo. Os vascos non entendo, sen embargo os portugueses e os gallegos sí. Nos entendemos. E igual pasa en Portugal, me han dito tamén portugueses que hai zonas de Portugal que non os entenden nin, eles mismamente non os entenden. Zonas de Portugal. Sí. E así te digo. Sí. Pero despois os portugueses, aunque entendemos o portugués iso toi galegos, pero nós falamos sempre o castellano. E despois temos outra cousa, que falamos o castellano. Escuta. Falamos o castellano porque vamos á escuela, cando fomos á escuela, que chamamos a escuela, as maestras, pois elas nos ensinaban o castellano. Non era a nosa palra, non era. E nós, pois, aprendemos todo. Porque se quero agora, en vez de del, se veo aquí que viene un castellano, pero en vez de dicirle Carvalho, o que a fala miña de aquí é Carvalho. Pero se falo con unha persoa que veo que é un castellano, le digo un robre, un almendro, unha higuera. Ese é Carvalho, almendra, a figueira. Carvalho igual que en Carvalho, Galicia será e a Carvalho figueira, tamén. unha figueira. Claro. E todo así. Esa é unha palabra que temos nós aquí. E unha cabra, pois nós é cabra. Cabra tamén. Un hijo, nós chamamos en parla de aquí o fillo. Un fillo, igual que Portugal. Fillo. E Galicia tamén dirá fillo. O fillo. E las patatas, patata, nos dicimos patata. Unha guinda, desas que pican, unha guinda, chamamos ginja. Ginja. Pero despois los portugueses, pois tenen fala tal como unha naranja que decimos nosotros unha naranja, eles dicen laraixa. Ya. Entonces dá todo así que nos entendemos las cosas, todo. Auvira, ya auvira, auvira do mari, as portas da Auvira son boas de dari. E ave canta la auvira, ai ouvira é coisa boa. Esta mañá andaba por aquí. Tu sabrás, eu já te expliquei, foi uma ordem ministerial que veio dizendo que a Olivença era espanhola e que havia que falar a espanhola, não a portuguesa. E a raiz daí, pois isso. Isso quando é que foi? Até pois isso lá nos tempos do franquismo, que foi tão bom. Não serão vocês franquistas, não é igual. Me é igual. Como em tudo tinham que meter as ventas e nada. E tá, mira, um irmãzinho mais pequeno já lhe ensinaram a falar a espanhola. Mas a minha mãe e o meu pai diziam-me, aqui vamos a falar assim, hein, filho? Assim. E sempre falávamos a portuguesa. Mas logo já, quando saías, ainda podes falar, filho, porque aqui vem Claro. e nos dão. E como a guerra civil aqui foi tão dura e tão criminal, pois isso. É mais que o mestre lá na escola, quando, claro, era lógico, porque aqui toda a gente pois, falava a portuguesa então. Enquanto havia, vinha com a regra, põe lá a mano. E vinha aí dar-te. A próxima vez que isto, em vez de 7, lhe dou 8 ou 9. E claro, pois esse foi o motivo de que fosse perdendo. Mas já muita gente da tua idade que já não fala português, somente espanhol, não. Na Olivença muita gente não. É que a mim dá-me raiva, porque é que mesmo a Remédios, e a outra que era a minha prima Cacilda, e a Remédios está casada com o Emílio. Essas falam a portuguesa. Falam a portuguesa, mas... Mas nem sempre, não? Não, a mim dá-me raiva porque ao mellor principias a falar com elas a portuguesa e da portuguesa principiam a espanhola. Digo, tu estás toda tonta, estás parva. O português cá de Olivença, pois, está muito espanholizado em um sentido, hein, que fala assim, pois, o lunes, o martes, me entende? O jueves, quando é segunda-feira, terça-feira, me entende? E nessas questões está bastante. Eu acho que as palavras que foram novas, porque o português, eu não sou linguista, mas o português em Olivença, depois de 1801, ficou assim, como uma ilha, não? E então não tive a mesma evolução que o português de Portugal. É lógico. Então as palavras novas que chegaram, por exemplo, carro em português, para nós é coche, porque é uma palavra nova. E também palavras que têm que ver com as instituições oficiais, por exemplo, os dias da semana, já mudaram. Somente a gente maior é que conhece segunda, terça-feira, claro. Mas já é o lunes, o martes. Sim, é uma maneira de aportuguesar palavras que são espanholas. Há alguns dias, uma pessoa idosa de 82 anos nos entregou uma série de palavrinhas que são talvez propriamente oliventinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou comentar algumas delas, como por exemplo, feticeira, uma bruxa, corruxento, que tiene herrumbre, o gafanhoto, é o saltamonte, paneleiro, uma pessoa pelota, preguiça, pereza, e penico, orinal. Este é o português aqui que diz aqui, o senhor é português aqui da vila. Um Senão dialeto. eu vá a Lisboa e não entendo a metade das coisas. Hola, vós quereríades que vos desen clases de lagarteiro? Pois ya sabemos. Ya sabéis. Escribilo, por exemplo? Sí. Sí, pero algunhas palabras no, porque hai sonidos que non se poden escribir. Por exemplo? Que sonidos non se Por exemplo, casa. Como escribes esa? Podes escribir, pero casa non se pode escribir. Non me gusta criticar a naide, pero os hai que siguen empeñados que isto é portugués e siguen empeñados que se escriba NH e LH. Me parece moi ben, estamos nun país libre, pero razonamento non ten niñún. Se que non hai razonamento. Tanto a gramática e a ortografía han cambiado durante o siglo e unha lengua, sea escrita, sea oral, que non sirva para entenderse, <laughs> non sirve para nada. De maneira que si quedamos de acordo en poñer L e poñer ñ, pois se pon. Pero ya era bo que todo o fixéramos igual. Non va, os portugueses, desde logo, non van a quitar a NH e te ponen España en tal fronteira con a NH, pois fain ben, non vamos a dicir que poñan ñ, pero entre todos os que son de o tronco galaico antigo, pois podíamos moi ben, que, pero en a mesma Galicia, ya has dito, hai xente que está de acordo con a normativa e hai xente que non. Ya, pois aquí que pasaría? Pois son tres lugares. Nós dicemos, iso é unha costa abaixo, e en A Rella dicen iso é unha costa abaixo, e en Valverde dicen iso é unha costa abajo, con a J castellana. Que letra puñemos que? E como conjuntábamos isto? E eu que si sei que se o poño en mañego, un valverdeiro entende o que digo, e un lagarteiro tamén. Pero se escribo en lagarteiro e poño costa abaixo, le gusta, e se poño costa abaixo, e ya está escribindo en mañego. Fijeu, e son tres lugaritos de Chichinabo. para que veas como é a coisa. O portugués aquí somente, até agora, que agora xa estamos a dar clase de portugués nas escolas e tal, mas até agora o portugués de aquí somente será falado. Escrito non, porque a maioría da xente que fala portugués era xente que non tiña posibilidade de ir á escola, que eran analfabetos e por eso foi evolucionando a lingua portuguesa, foi evolucionando. Nel momento que comeza a escola ya non se escribe tampouco portugués, aunque ya aprenden ya a leer e a escribir, mas ya non é en portugués, ya es en español. Por tanto, aquí o portugués que existe é solo de falar. Herrera de Alcántara é un pobo moito máis antiguo, ya na Edad Media ya existía Ferrera. Cedillo no existía, esto era todo monte, e era unha terra que pertenecía á encomienda de Herrera. Entonces, en Herrera falan un portugués, mas é un portugués moito parecido al de la zona de Galicia, a zona vosa, o portugués é moito parecido a la zona vosa, que é tamén moito parecido a esta lingua que aquí que chamamos do Valle de Xálima, que son os cuatro povos, San Martín de Trevejo, os cuatro povos que hai. Herrera é un portugués que leva unha evolución de entonces pa cá, mas quedou moito máis estancado e é un portugués moito máis antiguo. A forma de palrar, porque dicen falar, aquí é palrar, a forma de parlar de a frontera con Portugal desde Galicia é a mesma. Bon día. Aí toda a fronteira, toda. Bueno, vamos á Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que ya estive, iso todo, que ya corrí, falaba portugués. Os galegos tamén falan o portugués, máis que o español, porque os galegos logo se coñecen.